O Comité Clínico elevou a 55 concellos máis a nivel máximo de restriccións, entre eles o de Ribadavia. O bono comercio O Carballiño Contigo amplía o prazo de utilización das tarxetas ata o vindeiro 28 de febreiro. A Xunta renovará este ano o préstamo Vendima para garantir que as adegas poidan mercar toda a uva da colleita en condicións normais de mercado. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. A comarca do Carballiño volve a subir o número de casos activos de coronavirus ata os 72 e o Carballiño, despois da baixada que tivo onte, hoxe retoma a senda de suba dos contaxios. Temos hoxe 51. Nos últimos días, os datos do Carballiño subiron de xeito continuo, amosando preocupación. Hoxe as cifras volveron a ascender, neste caso ata os 51, 4 máis ca onte. O índice de incidencia acumulada deixa os datos de hoxe en 362 casos por cada 100.000 habitantes. A comarca sobe os casos totais como a consecuencia deste e doutros concellos, ascendendo ata os 72. O foco preocupante pola idade dos pacientes segue na residencia Virxe da Saleta. En San Cristobo de Cea, o concello Isoxí mantén hoxe os 9 casos activos que tiña onte. Boborás mantén os mesmos casos, 2, igual ca onte e igual ca o Irixo. Punxín mantén un contaxiado e Maside sobe os casos hoxe, pasando dos 6 de onte os 7 contaxios que ten hoxe. Beariz, Piñor e San Amaro mantéñense aínda libres de coronavirus. En a comarca do Ribeiro, Ribadavia encabeza a lista dos concellos con máis contaxios, 51. Tamén preocupa o concello de Leiro, que sube en 7 casos máis ata os 42. A maioría deles proveñen da residencia de anciáns Quercus. Ribadavia presenta hoxe o máximo da comarca, rexistrando 51 casos activos de coronavirus, 3 casos máis ca onte, encadeando máis dunha semana de subida pronunciada de contaxios. Sí, a verdade é que, como ben dís, o dato e a incidencia do coronavirus no concello de Ribadavia nas últimas semanas está incrementándose de xeito continuo e, claro, eso provoca que estemos xa nunhas cifras preocupantes. Estábamos onte, a falta do dato oficial de hoxe, onte estábamos con 48 positivos, o que supón unha incidencia moi elevada para unha localidade como Ribadavia. Eso levou o Comité Clínico a tomar a medida de volver a pasarnos a nivel máximo de restriccións. E o que digo sempre, agardemos que a medida sexa efectiva e que o antes posible poidamos volver ao estadio anterior, porque a verdade é que é preocupante pois que se este a producir este incremento de casos de modo continuado ao longo das últimas datas. Nós temos confianza en que a xente vai actuar con responsabilidade, que van asumir como están facendo pois as indicacións das autoridades sanitarias e agardamos que con este novo nivel de restriccións pois a situación empece a mellorar de modo inmediato. O concello de Melón mantén os 6 casos activos e Beade mantén tamén 4 casos. Arnoia baixou hoxe dos 5 aos 4. Carballeda de Avia e Cortegada contan cun caso activo cada un, Cenlle con 2 e Castrelo de Miño con 3 casos. Avión é o único concello da comarca que está libre de coronavirus. O aumento no casos positivos de COVID-19 registrados en tan pouco tempo no concello de Leiro débense ao brote declarado no xeriátrico da localidade, que afecta a máis de 30 persoas e que ascende no total do concello a 42, 7 máis ca onte. A gran maioría dos casos activos son asintomáticos e só houbo que hospitalizar a un dos primeiros casos por precaución, xa que tiña previamente patoloxías relacionadas co aparato respiratorio. Galicia rexistra hoxe 970 casos novos de coronavirus confirmados por PCR, unha cifra alta que volve a ser superior á que rexistraba onte e que fai que o total de casos activos da comunidade supere xa os 14.000.
Exactamente, os casos activos que temos hoxe en Galicia, sumados os novos contaxios e restadas as altas, son de 14.015, unha cifra que ascendeu con respecto a onte en máis de 800 casos activos. A presión asistencial ascendeu tamén, hoxe hai 10 persoas máis nas unidades de coidados intensivos, ata as 114 e 159 ingresados máis nos hospitais, ata un total de 664. Na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, hoxe rexistramos unha nova suba de casos. Contamos con 130 contaxios novos confirmados por PCR e restadas as altas, a cifra sobe con respecto a onte ata os 1.960 casos, encadeando xa 17 días de suba e alcanzando a maior cifra da pandemia. Os ingresos nos hospitais ascenden tamén hoxe, aínda que de xeito máis moderado, contando con 15 persoas máis hospitalizadas en planta nos 3 hospitais da provincia, ata un total de 105, delas 8 están nas unidades de coidados intensivos, 2 máis ca onte. Hoxe, ademais, hai que lamentar unha vítima da residencia de maiores Santa María de Verín, unha muller de 91 anos, sumada aos 23 falecementos máis que houbo en toda Galicia nestas últimas xornadas. E vendo estas cifras de contaxios e de hospitalizacións, a área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras comezou tamén a reorganizar as citas quirúrxicas, como xa o están a facer Vigo, A Coruña, Ferrol e Santiago. A xerencia da área sanitaria empezou xa a reorganizar a actividade de cirurxía causa do incremento dos ingresos en centros hospitalarios. Así, os quirófanos estánse utilizando para realizar procesos garantizados, é dicir, os que teñen prioridade 1, como os oncolóxicos e cirurxía maior ambulatoria, que non require o uso de camas. Polo de agora, todos os quirófanos da área sanitaria, un total de 28, estánse utilizando para a súa finalidade. Nos peores momentos da segunda vaga da pandemia, a xerencia habilitou 9 dos quirófanos do Chúo como camas de cuidados intensivos ante o continuo goteo de pacientes críticos. Ata o de agora, a opresión asistencial non é tan elevada, pero a previsión é que nos próximos días vaia en aumento. E como a consecuencia desa suba no número de contaxios de coronavirus nunha boa parte dos concellos galegos, o Comité Clínico decidiu onte a última hora elevar a 55 concellos máis o nivel máximo de restriccións, entre eles o Concello de Ribadavia. O Comité Clínico, que fai seguimento da evolución da pandemia, adiantou a súa reunión dos martes a onte pola tarde. Hoxe o conselleiro de Sanidade comparecía para dar conta do acordado. O comité elevou a nivel máximo a Vigo e Pontevedra, así como a 55 concellos máis sumados aos 60 que xa o estaban dende o pasado venres, o que supón o 72% da poboación galega con estas restriccións máximas. Na área de Ourense, trátase dos concellos de Celanova, Porqueira, Ribadavia, Trasmirás e Vilar de Santos. Os 5 municipios únense á lista dos que xa estaban neste nivel máximo, que son Ourense, Barbadás, Allariz, O Carballiño, Verín, Monterrei e Xinzo. No caso desta última vila, de Xinzo, con 216 casos activos, o comité tomou a decisión de pechar completamente a hostalería e suspender toda a actividade non esencial. A modo resumo, a situación é preocupante. Estamos nunha situación de claro crecemento. Tomáronse medidas a semana pasada que vostedes coñecen na reunión de onte destinada a revisar a situación. Esperábamos de entrada xa que as medidas tomadas que entraron en vigor o xoves pasado era difícil que se veran xa nos resultados. Efectivamente, aínda non se ven os resultados que analizamos no día de onte, que por outra banda corresponden ao mesmo día de onte, o 18, con datos do 17 do domingo, e, por tanto, repito, con moi pouco tempo para ver esas medidas. Por unha banda, decir que confiamos en que as medidas que se puxeron en marcha empecen a dar eses resultados, e por eso se tomaron. Temos experiencia de outras situacións tamén onde había incidencias acumuladas altas, estas medidas funcionaron, por lo tanto, confiamos en que funcionen. Pero, non obstante, como digo, síguense, como sempre, con moita frecuencia, tanto por parte da Dirección Xeral de Saúde Pública como dos propios membros do Comité Clínico, e na reunión de onte,
detectamos situacións que dentro dese marco global que ten Galicia para manexar as restriccións e as medidas que propón, pois algúns concellos, como agora vou pasar a detallar, pois efectivamente entraron nese límite que de xeito xeral está en 250 de incidencia acumulada. Ourense ha pasado también, ha incrementado de 295,5 a 536. Como ustedes recordarán, bueno, Ourense nunca ha sido muy abrupto en el crecimiento del número de casos, siempre ha sido de manera continuada y en esta ocasión hemos, insisto, pasado de 295,5 a 536 a 14 días y también ha incrementado sustancialmente su incidencia acumulada a 7 días. Sinzo de Limia, la semana pasada hablábamos de 105 casos a 14 días y esta semana, ayer, con el corte de ayer, estábamos hablando ya de 193. Es decir, habíamos pasado de una incidencia acumulada a 14 días de 1.080 a 1.986. Casi, si se fijan ustedes, casi estábamos doblándolo. Luego necesitábamos también tomar medidas de otra... A liña de actuación que tamén se establece onte tras a revisión no Comité Clínico, decía, da situación en cada unha das xefaturas territoriales e tamén pois, a proposta do Comité Clínico foi a situación do deporte federado. O deporte federado, bueno, estaba ahora mesmo en funcionamento, pero á vista da situación actual de Galicia tomáronse as seguintes decisións. Por unha banda, no ámbito autonómico, as competicións de deporte federado vanse suspender de xeito temporal e no que ten que ver cos entrenamentos deste deporte federado se lle aplicarán as condicións de calquera actividade deportiva de calquer galego. Por lo tanto, podese facer entrenamento individual ou, como máximo, en grupos de 4 persoas e teñen que adaptarse pois tanto ao horario do toque de queda como ao peche perimetral que, repito, teñen o 72% dos habitantes de Galicia neste momento. O subdelegado do Goberno, Emilio González, avanzou que as forzas e corpos de seguridade do Estado van a reforzar os dispositivos de control nos concellos nos que teñen estas medidas máis altas de restriccións fronte ao coronavirus. O subdelegado do Goberno en Ourense, Emilio González Afonso, presidiu hoxe a reunión semanal do Centro de Coordinación da provincia a que asistiron responsables da Garda Civil, da Policía Nacional, da Policía Autonómica, das Policías Locais de Ourense, Barbadás, O Carballiño, Verín e Sinzo de Limia e representantes da Xunta de Galicia. Así mesmo, acordouse tamén incrementar os operativos de control e vigilancia das medidas decretadas pola Xunta de Galicia naqueles concellos nos que existe unha maior incidencia de casos activos, así como intensificar o control dos pasos fronteirizos. Dende o pasado venres leváronse a cabo 292 operativos nos que foron controlados 1.387 vehículos, identificouse a 83 persoas e eleváronse 107 propostas de sancións. E continúa a campaña de vacinación cos sanitarios que están na primeira liña de atención. Onte, precisamente, dispensáronse xa 650 vacinas da compañía Moderna, que son as primeiras que chegaron á provincia de Ourense. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras continúase coa vacinación do persoal sanitario de primeira liña nos hospitais. Onte, maioritariamente, coa nova vacina de Moderna, 650 doses recibidas e 650 dispensadas. Así o explicaba a xefa de Servizo de Medicina Preventiva, María Sande, e esencialmente o mesmo tipo de vacina que a de Pfizer, di. Esencialmente es o mismo tipo de vacina, derivan da mesma plataforma tecnolóxica, son vacunas tipo ARN mensaxeiro, nos que se lle dá unha información á célula para que fabrique desde o propio organismo a vacina e, por tanto, se xenere a resposta inmunitaria. A diferencia fundamental entre a vacuna de Moderna e a vacuna de Pfizer, que era que estuvo estes días, é que nas condicións de conservación é un pouquiño máis fácil a nivel logístico conservala, porque
as condiciones de temperatura non son tan exixentes como para as condicións de frío, non son tan exixentes como para a vacuna de Pfizer. E despois, de cara ao usuario, as dúas dosis teñen unha separación de 28 días, en lugar de 21 días que era a separación mínima no caso da vacuna de Pfizer entre as dosis. As características das vacinas son similares en canto a contraindicacións, que basicamente é a alerxia a algún componente da vacina, e en canto a efectos secundarios, que están sendo poucos, moi similares aos de calqueira vacina, como a da gripe, dolor local, certo malestar, en poucos casos algo de fiebre, cansancio, nada máis. Teño que destacar a importancia de toda a organización do que é a administración das dosis, o rexistro das mismas e a previsión da segunda dosis, que efectivamente cada persoa que recibiu unha das vacinas ten que recibir a mesma dosis, a mesma vacina na segunda dosis. Eso implica unhas labores de rexistro exhaustivo, de organización e previsión do que vai a ser a segunda dosis a campaña da segunda dosis. E seguindo coa vacina, hoxe, o primeiro vacinado de Ourense, Inocencio Corbal, recibiu a segunda dose desta vacina. No estuviste mal ni nada, ¿no? Nada, ni non hice nada. Fenomenal. Ni dolor ni nada, é unha maravilla. Y ahora que acabas de vacunarte con la segunda dosis, ¿qué te parece? Una alegría. Más alegría todavía, ¿no? Hombre, Claro que sí, esto es un privilegio. claro que sí. Inocencio Corbal, de 90 anos e usuario da vivenda comunitaria San Marcos Cuideiro, recibiu hoxe a segunda dose da vacina de Pfizer. A primeira hora desta mañá, os equipos sanitarios de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras comezaron coa segunda volta da campaña de vacinación na provincia, retomando a súa andaina polos centros de maiores e administrándoa tamén a profesionais destas residencias. E para loitar contra as consecuencias económicas desta crise sanitaria, o Concello do Carballiño sacaba este pasado mes de decembro o bono comercio O Carballiño Contigo. Ademais, tivo unha gran acollida polos veciños e veciñas do Carballiño. Xa está gastado máis do 75% do importe desas tarxetas, pero debido tamén agora a estes problemas que temos coas restriccións de mobilidade, outros concellos non poden vir mercar o Carballiño, decidiron ampliar o tempo para gastar estas tarxetas ata o vindeiro 28 de febreiro. Dende o Centro Comercial Aberto, que colabora co Concello do Carballiño, ambas organizacións promotoras desta iniciativa anunciaron que o prazo para gastar os 50 euros por tarxeta deste bono amplíase ata o 28 de febreiro, tendo un mes enteiro máis para realizar as compras no comercio local. Recordan que esta campaña iniciouse a finais do mes de decembro coa venda de 2.000 tarxetas e que participan todas as empresas excepto os espazos de gran distribución destinados a alimentación, os hipermercados, as gasolineiras e as salas de xogo e apostas, facendo un total de preto de 140 locais nos que poder empregar estas tarxetas. Os bonos pretenden tamén a sensibilización da poboación máis nova co consumo de proximidade fronte ás grandes superficies e a venda online, e ofrece ás empresas participantes a oportunidade de fidelizar a súa clientela. A Xunta de Galicia vén de entregar 12 remolques de emerxencia para reforzar o equipamento das asociacións de protección civil. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, entregou 12 remolques de emerxencias ás agrupacións de voluntarios de protección civil dos concellos beneficiarios da Orde de Axudas do Goberno galego para equipamentos, que está dotada con 932.400 euros. Trátase de remolques con características especiais idóneos para intervencións nas incidencias provocadas por inundacións e temporais e para desplazarse por núcleos de poboación con vías estreitas. Ademais, o Diario Oficial
Xeral de Galicia publica hoxe a convocatoria de subvencións que permitirá sufragar os gastos de funcionamento de agrupacións en municipios de menos de 50.000 habitantes. Poderán destinarse a necesidades como equipamento e uniformes, equipos de prevención e protección, custos de actuacións levadas a cabo pola agrupación, mantemento, transporte ou conservación e alugamento da base. Hoxe no noso programa de entrevistas a Cotío contamos coa presenza do pintor autodidacta do Carballiño, José Moleiro. Vai nos contar, entre outros temas, como a pandemia afectou as súas creacións e está a afectar tamén os seus proxectos. Hoxe no noso espazo de entrevistas a Cotío aproximámonos ao mundo da pintura da man de José Moleiro, artista carballiñés autodidacta. Despois de numerosas exposicións que percorreron a península, hoxe contaranos como afectou esta época de pandemia de coronavirus a súa afección pola pintura e as súas creacións, falando dos novos proxectos nos que traballa e tamén facendo un repaso polas súas obras máis recoñecidas. Moleiro tamén aproveitará este espacio para amosarnos en directo como realiza unha das súas pequenas pezas autodidactas. Da pandemia, deste horror que nos está traendo este bichiño, pois, no meu caso, a mí non me afectou en nada porque, hombre, eu tiña exposicións. Para facer exposicións por aí, pois, xe é máis complicado para levar a obra, moverte e tal. Pero, bueno, de todas formas, tampouco non estou moito por a labor de expoñer, porque me chaman a varios sitios, e non me gusta andar ca obra dun lado para outro, porque queiras ou non, son jaleos, ter gastos para levala. Entonces, como eu pinto, nun principio, por a miña satisfacción, o meu é un hobby que me gusta, que me encanta, que me relaja, Entón, sempre o fixen desde pequeniño, pois, agora, todos os días, a mañá e a tarde, pois, aí no estudio que teño, pois, vou para ali, escoito música, tomo un vasiño de viño, tomo un pincho, e pinto, e, bueno, pintei moito, fixen moito, incluso fixen moito boceto, moito carboncillo, cousa que había deixado moito. Estáme gustando, eu creo que nestes meses que levamos de confinamiento e de pandemia, eu fixen arriba de 700, 800 cuadros. A Xunta vai a renovar este ano o préstamo Vendima para garantizar que todas as adegas podan mercar toda a uva da colleita en condicións normais de mercado. Esta iniciativa forma parte dunha liña de financiamento impulsada pola Xunta para axudar os autónomos, microempresas e pemes máis afectados polo COVID-19 e dá cumprimento ao Plan de Reactivación e Dinamización da Consellería de Medio Rural. Así, co obxectivo de garantir o futuro do sector do viño da nosa comunidade, estes empréstitos ofrecen unhas condicións moi vantaxosas no que se refire ao custo financiero e o prazo de devolución. A garantía acadou en 2020 os 6 millóns de euros para cubrir posibles impagos e, ademais, reserváronse outros 6 millóns con vistas a renovar o instrumento para este ano, algo que agora confirmou o conselleiro. Nesta liña, o conselleiro de Medio Rural lembra ademais as posibilidades de desenvolvemento que se abren con iniciativas normais en marcha, como a futura Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia que recentemente iniciou a súa tramitación no Parlamento. Esta mañá, os operarios da empresa de saneamento realizaban a reparación dunha avaría no entorno do acceso á pasarela da Foz.
Dende esta mañá non se poderá pasar polo túnel que dá acceso á pasarela da Foz pola parte de atrás do centro sociocomunitario debido a unha avaría na rede de saneamento de augas. Así o informaba o Concello de Ribadavia tras detectar este problema e poñerse en contacto coa empresa encargada deste servizo que comezaba esta mañá os traballos na zona. O alcalde César Fernández explicou que se está a buscar a orixe da avaría e que se non se atopase neste primeiro tramo de saneamento, a obra suporía unha complicación, xa que na zona que alcanza o túnel non podería acceder a maquinaria. O Concello informa tamén a veciñanza de que o acceso máis próximo a esta zona é polas escaleiras situadas xunto á ponte de ferro do tren. Que hai no entorno da pasarela da Foz unha fuga, un vertido na rede de saneamento na que se está traballando xa. Están traballando na súa reparación, hoxe mesmo, de feito, están os operarios da empresa de Aqualia, da empresa que ten a concesión de abastecemento e saneamento municipal, traballando na reparación desa avería. Esta avería temos constancia dela dende hai aproximadamente 8 días, e dende ese momento, pois o que se fixo por parte da empresa concesionaria foi intentar detectar onde procedía a avería, porque había dudas se era na rede de abastecemento, de saneamento municipal ou se era en algunha fosa séptica de carácter privado. Entonces estuvo determinando por medio de pruebas con colorante que se introduce na rede de saneamento para ver onde sale o vertido e demais, e ao final se determinou que se era unha avería na rede de saneamento, e no momento no que eso se tuvo claro, que foi onte, pois hoxe xa se empezou a reparar en ese punto concreto no que se detectou que se está producindo esa fuga. Agardamos que se poida reparar o antes posible, ainda que é unha zona moi complicada e que, pois, se a avería, digamos, non está no primeiro tramo no que se está buscando e haya que continuar levantando máis cara adiante, pois vai a ser un proceso bastante complexo, porque xusto no túnel que dá acceso á pasarela da Foz e que habería que facer o levantamento do chan de modo manual porque non entra unha máquina. En Oído Deportivo temos unha boa nova. O Club Deportivo Arenteiro vai a volver aos adestramentos este xoves, despois de estar en cuarentena por 9 casos positivos de coronavirus. Segundo os test realizados de xeito periódico, os xogadores do Club Deportivo Arenteiro rexistrábanse 3 contaxios de coronavirus no plantel. O equipo iniciaba o protocolo sanitario e foron alertados ás autoridades pertinentes. Tras o rastrexo de contactos feitos polos Sergas, era o propio club o que actualizaba os datos que ascendían a 9 contaxiados na pasada semana. Tanto os positivos como o resto do equipo atopábanse no seu fogar facendo cuarentena e todos en bo estado. Dende a dirección do club aseguraban que a situación xa estaba controlada e así é porque este xoves volverán os adestramentos aínda que só 10 dos xogadores. Lembran tamén que ata o momento o Arenteiro ten 2 partidos que foron aprazados, un contra o Arousa e outro contra o Ourense Club de Fútbol. Para mañá mércores teremos no Carballiño un cambio drástico no tempo, ceos totalmente cubertos, con precipitacións e temperaturas que subirán considerablemente, sobre todo as mínimas. As máximas manteránse estables neses 11 graus de temperatura máxima que tivemos hoxe, mínimas de 6 graus de temperatura. Ademais, a Axencia Estatal de Meteoroloxía ven de emitir unha alerta amarela para mañá mércores no Carballiño polos fortes refachos de vento que poderemos ter ata as 2 da tarde. Tamén van a subir as temperaturas mínimas no Concello de Ribadavia para mañá mércoles ata os 7 graus, máximas que suben tamén liseiramente ata os 12 graus de temperatura. Ceos cubertos, sobre todo pola tarde e con precipitacións. Rematou xa ese tempo anticiclónico e volve a borrasca que nos vai a traer precipitacións, pero temperaturas tamén, como ven, máis agradables. Rematamos aquí xa este espazo informativo. Agora lles deixamos con María Moleiro, seu programa de entrevistas a Cotío, no que vai a falar co pintor autodidacta do Carballiño, José Moleiro. Se queren seguir estando informados, xa saben, poden achegarse ata a nosa página web www.badalnovas.com ou tamén ata a nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite. Ata mañá.